Nos meus recordos, esta vila, esta praia, eran ben distintas. Lémbrome de estar xogando até o solpor, arrolados polo mar, de que viñesen a buscarnos para cear e nos berrasen por xogar lanzándonos pedras que pillamos no cantil. Teño que recoñecer, vendo con perspectiva, que éramos un pouco salvaxes de cativos. A vila mudou, pero tamén o fixeron os meus ollos. O que antes era o meu patio de xogos, agora é o meu lugar de traballo. A xeografía axúdame a comprender que a nosa costa muda segundo tras segundo, e para demostralo, imos somerxernos nas dinámicas costeiras. Na costa, as variacións non son sempre iguais, prodúcense a múltiples escalas. Desde as variacións nas praias polas mareas e as ondas, a outras máis importantes como os desprendementos nos cantís ou as que se producen pola subida e baixada ao nivel medio do mar durante milleiros de anos. E como sabemos que hai estas mudanzas? Moi sinxelo, analizando as formas que existen nas praias, o material que hai acumulado no litoral ou os depósitos que aparecen en moitos cantís. O cambio global está acentuando as variacións costeiras e para comprender como está afectando e como será o futuro temos que ter en conta unha morea de factores e, aínda por riba, en cada zona alíanse dun xeito distinto. Agora imos ir cos tres principais. As choivas, que poden arrastrar area ou incluso rochas e que, se son duradeiras, poden enchupar o terreo e producir desligamentos. Os temporais mariños moi frecuentes na costa galega, con ondas que superan os 10 metros. Traen unha gran dose de enerxía cara á costa que pode desplazar bloques de toneladas ou grandes volumes de area. E por último, o sustrato sobre o que se formou esta costa, porque a resistencia vai variar en relación ao material co que nos atopemos, por exemplo, entre os granitos e os xistos. A xeomorfoloxía aquí tamén ten un papel fundamental, pois é máis sinxelo erosionar unha praia de area que unha plataforma costeira. As mudanzas no clima non son unha novidade, aínda que agora sexa outro nivel. Nos cantís xa podemos ver como foi mudando o noso entorno ao longo da historia. Ensínanos moitas cousas, e son un incrível rexistro do que aconteceu no pasado. Nestes pouco máis de 8 metros de parede podemos coñecer como foi mudando o clima nos derradeiros 40 milleiros de anos. A colocación dos materiais nos cantís, a súa forma e o seu tamaño dannos pistas de como era o clima no pasado. Esta franxa de aquí data de hai 28 milleiros de anos. Este sector de aquí abaixo indícanos que no pasado había xeo nesta zona. As derradeiras décadas supuxeron múltiples avances no procesado de información e no coñecemento sobre as variacións costeiras. En este aspecto, o cambio global non fixo máis que acentuar a necesidade de renovarse. Na actualidade, empregamos os drones para poder medir variacións dos poucos centímetros na costa, sen ter que pasar horas no campo. Ou os sensores RFID. Para instalar estes sensores, facemos un pequeno burato nas rochas no que os introducimos, e logo selámolos e procurámolos cunha antena. Neste mapa podemos ver os 80 sensores que introducimos no sector de Oia en 2016 e os seus desplazamentos até 2019. Algúns destes coídos desplazáronse decenas de metros nuns poucos meses, como este. Con esta técnica puidemos coñecer como son as súas dinámicas e un pouco analizar mellor cales son os factores que lle afectan nos seus desplazamentos. Pero, para que nos serve este coñecemento? Que utilidade teñen os estudos costeiros? Ben simple, cos efectos que ten o cambio global no noso litoral, como o aumento das tormentas ou a súa potencia, debemos saber como son as dinámicas para xestionalo dun xeito mellor. Isto é moi importante para evitar riscos a persoas e a infraestructuras. Conforme pasaron os anos, perdemos o respeto ao mar. Cada día tratamos de gañarlle terreo enchendo con formigón a nosa costa, para ter novos portos deportivos ou creando espigóns para reter a area da nosa praia favorita. Os temporais transforman a praia dos meus recordos, e aínda que sigo rodeado de cons, non deixo de pensar en que quedará dela para os que ven. Parece que esas nubes negras cínguense sobre o noso futuro, pero quizáis aínda non é tarde, quizáis a solución sexa só cuestión de ciencia.